que tes entre as mans, María? Pois teño un libro titulado Madia Leva, escrito por Ana Moreiras, unha rapaza de Lugo. A ver, a principal protagonista non, sino a que realmente a que empeza a historia é unha xornalista en Madrid que se chama Pelines e que volve a súa casa paterna lá nunha aldea de Friol e un pouco desencantada pois coa súa situación, non está de acordo cos executivos da cadea e na que traballa e entón volve, digamos, como a facer un pequeno paréntesis, non? Entón está moi desanimada, pero ali a súa nai preséntalle a dúas mulleres que se chaman Gloria e Mirta, que son, por decirlo de algún xeito, son dúas avoas do rural. E elas vanlle contando historias, distintas historias, de mulleres no rural, e Pelín iso que fai é ir documentando esas historias. Entón, gracias a esas historias, ela vai outra vez recuperando esa, pues, o interés, esa paixón que tiña no seu traballo, non? Por contar en, de xeito documental, pues, historias. Pero aparte do que é a historia central, esa Pelines que quere recuperar esa paixón polo seu traballo, cada unha destas historias pues, nos conta situacións reais de mulleres do rural. A verdade que me parece moi interesante, por eso é unha edición feita, bueno, foi unha especie de, non digo crowdfunding, pero sí, algo similar. Houve varias axudas para que esta autora puidese publicar este libro. E me parece moi interesante por eso, porque conta historias da muller rural. Me imagino que son historias que poden transcurrir en calquer pobo de España, digamos, non? En concreto, estas son mulleres rurais galegas. Pero creo que moitas das historias son extrapolables a calquera aldea do rural. Pois pareceme unha idea xeñal, unha banda deseñada moi especial, bueno, con dibuxos típicos, non digamos tópicos, pero sí típicos do rural galego. Podemos ver, non? Min gustoume moito este. A historia, o que diste, son historias que o mellor xa coñecemos, pero que se non las volven contar e ainda encima desta forma, teñen algo peculiar. Así que vámoslo recomendar, ademais, máis que nada, porque está feito por mulleres e fala de mulleres, que sempre ven ben, ¿verdad, María? Así que, Madia Leva, de Ana Moreiras.